Sabes cales son as ameazas silenciosas que poñen en perigo o patrimonio documental? Os microorganismos, seres vivos ou sistemas biolóxicos de tamaño microscópico poden afectar os soportes documentais. Entre os máis comuns atópanse os fungos e as bacterias. Os seus efectos poden ser devastadores e irreversibles, ademais de representar riscos para a saúde de quen os manipula. A aparición desta microfauna prodúcese por temperatura e humidade excesiva, deficiente ventilación e ausencia de luz nos depósitos documentais, así como pola suciedade e as malas condicións na súa instalación. Atacan con máis facilidade os documentos porque están compostos por unha gran variedade de materiais orgánicos. A celulosa do papel, colas e aprestos, pel, as proteínas dos pergameos. A súa acción debilita o soporte coa conseguinte perda de resistencia, provocando que os documentos se volvan crevadizos, compactos ou mesmo perdan completamente o seu soporte. As manchas rosadas, moradas, verdosas ou marróns, ou mesmo o peluxe gris do mofo, son o seu rastro máis visible. Para previr a súa aparición, as claves están en ter unhas instalacións axeitadas no control ambiental, na limpeza e na vixilancia continua. Ademais, débense aplicar medidas de desinfección e desinsectación tanto ao recibir nova documentación como a de forma periódica, e actuar rapidamente ante calquera signo de infección nos documentos ou nos depósitos.